O xoves día 6, ás 8 da tarde, presentarase no Casino de Chantada a primeira novela de Isauro González Pereira. Isauro combina nesta obra as súas dúas paixóns, a escritura e a pintura. De feito, esta última era que nos tiña máis afeitos o ter exposto a súa obra na Casa da Cultura de Chantada. Isauro naceu en Corbelle, na Peroxa, mais o seu traballo de mestre levouno 5 anos a Barrela. Pero esta non é a única conexión coa comarca de Chantada, xa que, segundo conta, os seus recordos de xuventude tamén discorreron na vila do Asma, de onde son os seus devanceiros. Precisamente é Chantada o punto de partida da novela, de onde a protagonista sae en busca de liberdade, amor e verdade. Percorrerá na súa búsqueda a zona da Limia e León, cun escenario ambientado nos anos 60 e 70. Unha obra que non houbera nacido de non ser pola súa paixón, pola investigación histórica e polo seu romanticismo. Aqueles que se quedaran con ganas de saber máis, lembren o xoves día 6 ás 8 da tarde no Casino de Chantada.